A provincia de Lugo mira ao futuro cun mercado laboral en crecemento e unha economía produtiva resiliente. Aínda que o principal reto segue a ser o demográfico, a sociedade continúa mellorando en benestar e rendemento económico. Así o recolle o informe anual elaborado pola CEL coa chegada á Deputación de Lugo, un análise que ambas institucións consideran fundamental para avaliar a situación da provincia e tomar decisións. O número de traballadores lucenses é de 139.400 persoas, a maioría concentrada no sector servizos, seguido da agricultura, a industria e a construción. O tecido empresarial lucense, segundo os datos de Lugo Informe Anual, está formado por 22.600 firmas, a maioría microempresas. O estudo sinala ademais o aumento das de tamaño medio e a consolidación e profesionalización da estrutura produtiva.